Nacín un día de 1949, xa estaba rematada a guerra. A mí non me tocou vivila, pero ao meu pai sí. E como el mesmo decía, unha cousa é falar da guerra e outra é verse nela. Non vivín unha guerra, pero sí unha posguerra. A miña infancia pódese decir que foi feliz dentro de certos obstáculos que me tocaron pasar, como unha forte meningite cun ano de vida. Segundo me contaba a miña nai, foi moi longa e moi dura, pero supereina. Recordo que a miña nai pasaba moitos traballos no campo, cos animais e na casa para criarnos a nós. Daquela se facía todo á man, incluso as mantas e as nosas roupas. Na época dos meus pais se pasaba moita fame. Requisábanlles os becerros, os queixos, a fariña para facer o pan. Aínda así saíron para adiante. Con 13 anos tiven que saír da escola. Empecé a coidar as vacas. Día eu e máis 2 veciñas. As sacábamos a pacer, as muxíamos e ata facíamos o queixo nun cazo que levábamos ao campo. Neses tempos tamén collía berzas e facíamos nos o caldo. Outras veces, cando nos subíamos ás árbores, atopábamos os niños dos paxaros. Nos aproveitábamos deles e collíamos os ovos para logo facernos unha tortilla. Cando os meus pais viron que xa era máis maior, deixábanme ir ao pobo do lado coas miñas irmáns a facer as compras. Eu aproveitaba e mercaba uns anzois e cando levaba a pacer e as vacas poñíame a pescar troitas no río que pasaba polo prado. Recordo cando comecei a ir ás parroquias, ás romerías da parroquia, o San Antonio de Mende. Celebrábase nun campo de carballos que tiñan centos de anos. Un dos carballos botaba flores brancas polo día da festa. Xusto ao pasar a romería marchitábanse. Din que se non se lle facía a novena ao santo, marchitábanse antes. Tivo que pasar algún ano máis ata que me deixaron ir a outras festas máis lonxanas, como ao Rosario de Cumbraos, o Carme de Vilasantar, as festas de Lourdes en Curtis. Nós nos xuntábamos todos os veciños e íamos e viñamos andando. Moitas veces o pasábamos mellor polo camiño a contos que nas propias festas. Foi con 21 anos cando tiven o meu único fillo. Andivera con mozo durante 3 anos, pero fun nai solteira. Como a outras moitas mulleres, pasei moitos traballos para criar ao meu fillo, soa naqueles tempos, aínda que os meus pais me axudaron moito en todo. Naceu con grave problema de saúde que lle descubriron aos 3 anos. Fomos a moitos médicos e gastábamos todo en medicamentos, pero non tiña remedio. Ata os 12 anos foi á escola, dábaselle ben, gustáballe, pero non podía moverse moito. Decideu, grazas aos ánimos das súas primas, facer un curso de correspondencia. Elixeu a informática. Estivo estudiando durante 6 anos e sempre sacou sobresaínte. Daquela eu lle encendía e apagaba o ordenador. Agora estou aquí escribindo os meus recordos. En outubro de 1962 marcho para a Coruña a traballar nunha casa. Non foi a primeira vez. No 44, con 14 anos, xa fora para coidar unha nena durante 1 ano e medio. Daquela volvín á casa para traballar na fábrica de presas, onde estiven ata o despido
masivo de traballadores. Primeiro estivo nunha casa durante 8 meses, logo marchei ca familia Díaz. Con eles estiven 15 anos da miña vida. As miñas funcións eran as de manter a limpeza do fogar, facerlles as comidas, ir ás compras. Cando cheguei, o neno da familia tiña 4 anos, polo que cuidar do cativo tamén formaba parte do meu traballo. Aínda que xa entrara con 32 anos, nesa casa había cousas que descoñecía por completo. Ás veces a señora poñíame na lista da compra cousas como alcachofas, rábanos, berenjenas. Como non sabía nin o que eran, lle preguntaba onde tiña que ir para mercar esas cousas. Donde las verduras? Pero Carmen, que no se ríen de usted. Pregunte si las tienen e espere a que se las den. No mercado seguía os consellos da miña señora. Había veces que os tiña diante de min e as vendedoras dicíanme: pero non as ve. A familia sempre foi moi respetuosa comigo. Por suposto, tamén eu con eles. Empezamos tendo unha relación de respeto que se converteu co tempo nunha relación cariñosa, sobre todo co neno, que quedaba comigo cando os pais se ían de vacacións. Durante os anos que traballei para eles, lle estiven dedicación plena, sen chegar a ter nunca vacacións, pero eles tamén o souberon apreciar, tratándome como se fose unha máis. Sempre miraron moito por min. Cando necesitei da súa axuda, sempre estiveron aí para axudarme. Recordo nunha vez que me puxera moi mala, levarme ao médico privado da familia. Este mandoume un réxime moi severo e agardar reposo. Meus xefes, para que eu descansara, contrataron outra muller para que fixera as miñas tarefas. En 1978 lle dá un parálisis a meu irmão, polo que tiven que volver á casa a cuidalo. Non volvín con eles, pero hoxe en día aínda nos temos un gran cariño.